Rogelio Santos, o noso convidado de hoxe. Moitísimas grazas por estar aquí connosco, Rogelio. Son un orgulloso mariñeiro da parroquia de Queiruja, de Porto do Son. Teño 43 anos. Nacín no medio dunha familia de mariñeiros. Meus abuelos eran mariñeiros, meus pais, os meus veciños. E criei-me un pouco, pois, como moita xente das zonas costeiras de Galicia, non? Traballando no medio dos traballos que teñen que ver co mar e tamén ca terra. E pouco máis que añadir, aínda que sí que vos podo contestar a todo o que queirades. Que ti xa, bueno, levas moitos anos, entendemos, vinculado ao mundo do mar, pero como comezou? Como comezou esa vinculación e por que escolliches ou decidiches ser mariñeiro? A ver, aquí no pueblo todos os rapaces acompañábamos a nosos pais que traballaban no mar aquí nun pequeno puerto natural que hai en Queiruja, na delas, e aí medramos no medio da xente do mar, dos botes de madeira, dos traballos que se pasaban daquela, dos peixes, das redes. Os primeiros anos da miña vida, pois, vivía eso, ao mesmo tempo que estudiaba e axudaba meus pais nas leiras a traballar, botar patatas, o millo, ir ao batón de cas vacas. Con 14 anos morreu meu pai nun accidente no mar, así que tocoume un pouco na casa seguir axudando nesas labores, e máis axudei moito a cuidar dunha abuela miña que estaba acamada e que había que coidala, mentras miña nai pois atendía das cousas do campo, axudaba a meu irmán ca pesca, el que iba con meu pai cando tuveron ese accidente no que tristemente pois meu pai falleceu. Pero meu irmán decidiu continuar traballando no mar, facerse cargo da embarcación familiar, unha pequena planeadora. E xa cando eu tiña 18 anos foi cando quitei o certificado de competencia, empecé a traballar no mar con el, hasta o día de hoxe van alá xa 25 anos. O primeiro pasaba bastante mal, de feito eu mareábame moitísimo, devolvía hasta 7-8 veces no día. Pero eu decía para min que se toda a xente de Queiruja pudera ir ao mar e non tuvera problema, pois eu, ainda que tiña esa desgracia do mareo, que eu había de superar. E efectivamente o superei. A día de hoxe para min ir ao mar é como salir a dar un paseo. Sen embargo, bueno, levas pouquiño tempo divulgando en internet, non? E cal foi o detonante para que decidieras un día a comezar a contar estas pequenas historias nas redes sociais? Bueno, a verdade é que foi un cúmulo de moitas cousas. O que expreso nas redes sociales é o que sempre sentín, é o que sempre pensei. É certo que as redes sociales e a facilidade para que unha persona humilde, sin moitos conhecimentos de informática, poda expresarse a través das redes, pois é bastante reciente, non? Que a xente teñamos accesibles pois vos móviles, con boas cámaras, con boas conexións a internet que nos permitan pois difundir, neste caso, cousas do mar do meu traballo e no de outras persoas outras cousas, non? Pero quizás si hubo dúas outras cousas que tuveron moito que ver con que eu empezara a facelo. Por unha parte foi que fai 4 anos máis ou menos, ou 5, decidime a quitar a ESO por adultos en Ribeira no instituto, porque eu, como vos comentaba antes, meu pai morreu cando eu tiña 14 anos, en octavo de ESB, e aí plantei os estudios, pero sempre tuve a inquietude de estudiar, de saber máis, así que, aínda que xa tiña o título de patrón de pesca, pois tiña inquietud por estudiar, así que matriculeime para quitar a ESO por adultos, e aí o profesor que tiña de castelán, Xavier López Marqués, poñénos a facer moitos comentarios de texto, gustáballe moito como escribía, chamáballe a atención. Eu sempre expresaba moitas cousas que tiñan que ver co mar, con Galicia, certos sentimentos que, pois que el cando lía chegábanlle e animoume a que fixera un blog ou que fixera algo para eu poder escribir. Naquel momento eu que tiña era unha cuenta de Facebook, como ten moita xente, para colgar fotos de festas, para ter aos amigos máis íntimos, non? Os máis conocidos. Empecé aí a falar de diferentes temas, pero vin que a xente lle gustaba,
un pouco todo, pero sobre todo o tema do mar era o que máis se gustaba a xente. Así que empecé a compartir, a centrarme máis nese tipo de temáticas, facer vídeos, fotos, hasta que ao final decidín facer unha página exclusiva para temas de mar, que é o blog ese que leva o meu nome, o labrador que escribe desde o mar. Tamén tuvo un pouco que ver que eu me abrira máis o feito de que fai 3 anos estuve na comisión de festas do meu pueblo. Foi unha experiencia pois moi boa para min, como para eu abrirme máis e perder un pouco a timidez e a vergonza que me dan estas cousas, aínda que me conoce recientemente lle pode parecer que non, non? Pero bueno, sí que teño os meus medos e as miñas inseguridades. E tamén o sentirme, sobre todo nesta última época, dichoso de que no medio destes encerros que temos todos por causa da pandemia, pois eu son unha desas persoas que ten a suerte de poder ter unha horta, de, por ser un traballo esencial o do mar, poder salir ao mar e aí pois disfrutar de certo grado de escape, de libertad, e o querer compartir un pouco ca xente que non pode ou que non ten acceso a isto. Bueno, que eu, a verdade é que ti dis que tes os teus medos ou sea, mellor un pouco de respeto o tema de facer divulgación, pero a verdade eu teño que dicir, como ti dis, ¿no? Que non te coñece, parece que levas niso pues, toda a vida, o sea, a verdade é que veseche ben desenvolto, non? Coa cámara e, bueno, tamén entendo porque é algo que é unha paixón túa, realmente. Exactamente. Ten moito que ver que... A ver, eu sería incapaz de mentir ou estar engañando a xente. Eu, para contar algo ou escribilo, teño que sentilo de verdad. Senón, sería imposible. Que teña esa facilidade, pois ten moitísimo que ver o meu entorno, como os comentei antes, os meus veciños de Queiruja, que estuveron comigo na comisión de festas, os meus profes do instituto, os meus amigos e amigas que sempre me animan, a xente que me exige, que o primeiro era pouquiña, foi aumentando, pero sempre atopei pois un montón de ánimo para que continuara a facelo. Así que teño que agradecer que se o fago medianamente máis ou menos ben é moito gracias a todos eles. Que ademais, bueno, logo se queres entramos un poquinho tamén máis nesa faceta máis de, bueno, toda a divulgación que faz, das especies, da costa, pues, das rías, etcétera. Pero ademais, nós sí que antes de entrar nisso, sí que nos chamaba a atención que algunha vez temos escoitado, tes dito, por nos temos interpretado así, que un dos teus obxectivos coa divulgación que faz é, vamos a dicir que quizáis, non sei se loitar de algún xeito contra a estigmatización e a mala fama do vosso sector. Non sei se podes desenvolver un pouco esta cuestión. Sí que o teño dito. Porque eu creo que, a ver, ás veces hai un exceso de noticias sobre temas de furtivismo ou de operacións nas que se colle marisco ilegal, se collen artes de pesca ilegales que existen, pero cando ese tipo de noticias son as que predominan e non se conocen outras cousas acerca da nosa profesión e da nosa realidade actual, da nosa propia boca, pois parece que fóramos pouco menos que delincuentes, non? Cando a realidade é que en Galicia nunca hubo tantas normas, nin un elevado cumplimento, un cumplimento tan elevado con respecto a temas que teñen que ver ca sostenibilidade, co cuidado do mar. Todo está completamente reglamentado e a xente no mar esforzase moitísimo por cumplilo. Entón, eu sí quero dignificar a profesión e quero que a xente sepa que unha cousa é ser mariñeiros e outra cousa é ser furtivos ou delincuentes. É un tema que me molesta un pouco e tamén porque creo que están ben as normas, está ben a vigilancia, está ben o traballo que fan a Guardia Civil, os servicios de guardacostas, todo eso, pero eu non creo que a mellor maneira de concienciar a sociedade que se respete o mar e aos propios mariñeiros de que respeten o mar sexa a través de dar esa imaxe deles, non? Eu creo que se conciencia moito máis a través do exemplo, sea dos nosos dirixentes a nivel político ou sexa tamén a través do bo exemplo de xente que o está facendo ben, que é moita máis que eu, porque ao fin de contas eu o que fago sempre o digo, hai quen di que é unha heroicidade, non? Eu non creo que sea unha heroicidade, eu creo que é o que hai que facer
moitos compañeiros meus me consta que o están facendo e que se esforzan un montón. Entón creo que é importante que se sepa. Correcto. E bueno, a verdad que eu a divulgación que faz tamén a mí me ten chegado polas redes sociais, pero tamén, o sea, vídeos por WhatsApp, non? Que xusto comentaban aquí no chat, a xente que aquí unha persoa lle chegou por xente de Bilbao os teus vídeos, ou seja, a túa divulgación está chegando por moitísimas redes sociais, non? E ademais, bueno, parte desta divulgación está centrada en ensinar a diversidade de especies que hai no mar en Galiza, que a verdade é que é variadísima. Entón, bueno, é certo, non temos unha costa tan rica e diversa como se di habitualmente, non é un mito. Ti estás mostrando que é así, non? Que hai unha diversidade enorme. Efectivamente, e ademais que os vídeos que fago e as fotos que fago, os contidos que fago, eu trato de divulgalos o máximo posible e facelos accesibles para a xente, e encántame, agradezo que a xente os comparta por WhatsApp e por donde sea, porque eu creo que esa diversidade, esa riqueza que hai en Galicia é de todos, non é dos mariñeiros, ni siquiera é solamente dos que temos a suerte de vivir na costa. Eu creo que é de todos os gallegos, sean de o interior de Ourense, de Lugo, das ciudades, da igual. A riqueza e a biodiversidade que hai en Galicia tan enorme é de todos. Entón, eu quero que sea conocida e o máis accesible posible. Ademais de que creo que é a maneira de que a valoremos e tamén de, como xo diría, de superar un pouco unha cousa que creo que é un pouco injusta, é que eu mismo, sempre que me encantaron os animales e a naturaleza, e desde pequeno pois seguía todos os documentales da televisión, sempre me interesaron pois os dinosaurios, as especies exóticas e todo eso, e parece que sempre o bo é o de fora, como se aquí non tuveramos. E eu cada día no mar vivo que hai especies e hai animales de todo tipo tan ou máis sorprendentes que os que pode haber en cualquier país do mundo ou dos que pudo haber en cualquier época. Creo que hai que mostralos, presumir deles, que a xente, que Galicia sepa que están aí, pois como cando falo de que sempre se falou da mariposa monarca como un milagro da naturaleza impresionante, e resulta que aquí nós temos un tipo de pateiro migratorio que a súa migración é espectacular e é tan numerosa ou máis que a mariposa monarca de Estados Unidos e Canadá que migra a México. Podía decir moitos exemplos, pero bueno, a xente que me sigue xa os conoce porque os mostro nas redes, non? Correcto. E ahora que falabas así de algunha especie concreta, hai algunha, o sea, ti ahora mesmo, bueno, destacarías algunha que fose propia dos nosos mares que non se podan atopar noutros sitios, ou que, bueno, o que se dé aquí, ou que se especialmente interesante, ou pues, non sei, que nos contes algo sobre algunha delas? Es decir, hai algo que digas, vale, isto solo se atopa aquí, ou este tipo de especies solo se comporta aquí deste xeito? Dime. Non sei se escoitaches, o mellor se cortou. No, dime. No, pregunto, digo, se hai especies propias das nosas rías que non se podan atopar noutros sitios, ou algunha que podamos destacar sobre outras que digas, mira, esta é increíble. Sí, a ver, hai especies que son propias de Galicia que a mellor non hai noutros lugares de España. Por exemplo, unha das raias que mostro ás veces nos meus vídeos, que é a raia microcelata, e dixo o nombre científico non por nada, sino porque aínda non atopei ninguén que me dixera pois un nombre gallego, non? Que xa me gustaría a ver se yo conseguimos atopar a esa e outros peixes, pero, por exemplo, no Mediterráneo non a haina aquí en Galicia. Eu destacaría, por exemplo, os pintos, porque é un peixe con uns colores espectaculares, non hai dous iguales, e sempre pensamos que eses colores vivos, esa fermosura que é propia dos trópicos, non é así. Témola aquí en Galicia. De feito, sempre as aguas de Galicia son as aguas super ricas, super diversas, que xa as quixeran ter en moitos lugares do mundo. Entre eles, eses trópicos que ás veces nos presumen nos documentales de que se arrecife de coral, que si tal, que sí, que está moi ben, pero que en Galicia temos eso e moito máis. Correcto.
Bueno, e sobre todo isto, non pensaches en algún momento pois en publicar algún libro contando e explicando toda esta variedade de especies que temos? A verdad que sería un traballo enorme, pero non sei se hai moito a respecto disto, non? Pois a verdade é que hai algunhas obras boas. O que pasa é que quizás non hai fotografías tan chulas, ou polo menos eu non as vin, ao mellor ainas eu non as vin. Pero os peixes é distinto cando ti lle quitas unha foto na pescadería a cando ti lle quitas no momento que o acabas de pescar, que está con todo o seu esplendor. Eu creo que iso é bo que a xente o vexa, porque esa é a realidade, non? Hai xente que me di de escribir algún tipo de libro cas imágenes, contando as anécdotas que como mariñeiro pois conoso ou que conoso a través de outros mariñeiros cos que eu me relaciono moitísimo, plasmalo aí nun libro accesible á xente, non? Eu creo que estaría ben, pero bueno, como ben dís, sería un traballo grande, eu son un novato en moitas cousas, pero bueno, todo se andará. Pois anímate que Sí. a verdade sería tremendo, Sí, sí. E mira, tamén pensábamos que, bueno, de cando en vez lemos, non, que e falase, bueno, lemos, falas, escoitamos, etcétera, de que hai un proceso quizás de certa esquilmación pois da fauna das nosas costas, dos nosos mares, e que cada vez hai menos peixe, etcétera. Isto é certo? Ti que nos poderías dicir? Bueno, eu creo que o medio ambiente en general, sea marino ou sea na terra, está sometido a unha enorme presión por múltiples causas. E creo que no mar tamén, evidentemente, a pesca exerce esa presión e, sobre todo, exerceuna no pasado dunha maneira brutal, porque do mar, e tamén en Galicia, se extraeron miles de toneladas de peixe e marisco e eso, evidentemente, ten un resultado no mar. Tamén tuvo un resultado en terra, e que eso tuvo que ver tamén ca mellora da nosa terra, non? Porque así como outros sectores, a industria, a emigración e outros moitos contribuíron pois a que Galicia mellorase, pois o sector da pesca tamén é moi distinta a Galicia na que eu nasín cando eu era pequeno a que é agora na que hai vías de comunicación na que podes estar en Vigo ou en Santiago rapidamente. Teño un hospital aquí cerca, o Hospital do Barbanza, hai colegios próximos, institutos, agua quente, luz, podería citar moitas cousas que agora son moi comuns, pero cando eu era pequeno non existían. Moito deso saleu tamén do que dá o mar, da riqueza que dá o mar. Entón, eu creo que agora vivimos nun momento no que cada día deberíamos de procurar todos ser máis sostibles, tanto o sector da pesca, pero tamén a industria, a xente, os gobiernos, todos debemos de procurar de cada día pois conservar este que temos para que o haxa para as xeracións futuras e tamén que os que vivimos agora podamos seguir disfrutando, porque se non existiran normas, se non existiran cuidados, se non existira o traballo de activistas, de grupos ecologistas que están sempre dando a voz de alarma pois sobre os plásticos, as basuras, pois probablemente eu agora xa non tería que ir a pescar. Entón, eu creo que debemos sumarnos a esa xente e debemos esforzarnos todos, no mar ou en terra, como mariñeiro ou como ciudadanos, a que o mar cada día estea millor e a naturaleza estea millor. O aire que respiramos, a agua que bebemos, a fin de contas é a nosa casa, é onde vivimos. Que, bueno, falando sobre este proceso non de esquilmación, eu, por exemplo, aquí quería tocar dúas cuestións. Unha delas, aparte, xa tes falado ti nestes días. A primeira é que, por exemplo, bueno, eu son de Pontevedra, non? E de Pontevedra tense falado históricamente a ría de Pontevedra que era moi rica en sardiñas, sin embargo, tamén agora o que se di é que prácticamente desapareceu da ría. Eu non sei se isto é certo. E por outra parte, temos tamén o caso do polvo, non? Onde hai unha demanda enorme, e é certo que, bueno, que se fala sempre que a maioría ven de Marrocos. Isto por que? Porque a demanda está moi por enriba do polvo que temos ou porque realmente hai unha escasez de polvo enorme? Bueno, sería un pouquiño estas dúas cuestións, non? Vale, sí. Pois a ver, con respecto ao polvo, a realidade é que é un produto que está riquísimo e que é super demandado
en Galicia hai un gran consumo de polvo e tamén noutros lugares de España, non? A realidade é que o ano pasado foi un ano pésimo con respecto a esta especie na que descendeu moitísimo, unha barbaridade. Eu recordo que nesta época os barcos estaban indo ao mar e levantaban todas as nasas e non collían ningún. Evidentemente é unha especie que está sometida a moita presión, pero que tamén está moi regulada, porque os barcos teñen un límite de nasas, teñen topes de capturas, teñen limitados os días que poden ir ao mar. Entonces, ás veces que unha especie mengue un ano responde a cuestións que teñen que ver con ciclos biológicos que aínda non están moi ben definidos, porque no mar sucede un pouco como en terra, que nunha determinada especie teñen que confluir diferentes factores para que haga unha boa ou mala colleita, como por exemplo cos pexejeiros aquí en Galicia ou cas llemeiras, non? Cos frutales, que ao millor veñen cargadas de flor, de repente, xusto no momento que ten que ser a polinización, ven unha granizada ou ventos fríos do norte, a queiman toda e non hai fruta ese ano, non hai masáns, nin hai pexejos ou a fruta que sea. E no mar pasa un pouco o mismo, porque os peixes e os moluscos, os crustáceos, suelen ter unha cantidad enorme de ova, de poñer moitísimos ovos e ter moita cría, pero claro, se resulta que xusto no momento en que vai a desovar, pois lle falta o alimento a eses alevíns por algunha cuestión, pois vai a afectar. Sabemos cales son os factores que influyen en que haga máis ou menos pesca, pero é difícil determinalos e concretalos, non? Por exemplo, en canto á sardiña, é outra especie que foi sometida a moita presión. Por suerte, nos últimos anos, pois, hubo moitas restriccións. Eu, o ano pasado, vin pola nosa zona entre Fisterra e Corrubedo moitos bancos de sardiña e os barcos tamén notaron que estaba habendo máis. O ano pasado, de maneira extraordinaria, hubo unha enorme cantidad de anchoa nas nosas costas que hasta viñeron barcos do País Vasco a pescar a ela. O ano pasado non hubo moito chopo e, sin embargo, este ano hubo máis. O sea que hai moitos factores que teñen que ver. O que está claro é que o mar necesita vedas, necesita normas e necesita que as cumplamos. Eso está clarísimo. Igual que en terra, hai que vigilar o que se bota ao mar, a depuración das aguas industriales, urbanas, porque vos vou a decir unha cousa. Ahora, por suerte, estáse solventando un problema que había enorme en Galicia que a xente desconocía porque non tiña que ver con algo que aparece nos seus platos, nin con ningún peixe, nin con ningún marisco. Tiña que ver cas algas. Que os mariñeiros vivimos un período de 5 ou 6 anos, hasta fai 3 ou 4, no que as algas prácticamente desapareceron das nosas costas. Entre Corrubedo e Fisterra, me imagino que no resto de Galicia pasaría igual. Eu cito esta zona porque é onde eu traballo. Cada primavera pois surge unha gran cantidad de algas, os golfos, sobre todo as laminarias, que cubrían enormes extensións do fondo mariño e incluso que a marea baixa se vían emerger na superficie, non? Que son, a fin de contas, pois como a erva que en terra cubre o chan, que de outra maneira estaría desnudo e non habería insectos, nin habería conexos, nin habería de nada, non habería vida. E durante anos, pois as algas desapareceron por completo das nosas costas, dos fondos mariños. Estaban as pedras peladas. E as algas non eran unha especie objetivo da pesca. Por que desapareceron? Pois hasta o día de hoxe non se sabe exactamente por que foi, pero sin duda tuvo que incidir no resto de especies, nas centolas, nas nécoras que encontran abrigo nelas, que se alimentan, e o resto de peixes. Por suerte, como vos comento, estes últimos anos estamos notando unha gran recuperación. Así que, a pesar dos anos que tuvemos malos, eu espero un bo futuro con respecto á pesca aquí en Galicia. Que non é pouco, a verdade, que non é pouco esa afirmación. Ojalá que sea así, vamos, porque a fin de contas o alimento é tamén, pois, é a nosa marca, non? Unha das nosas marcas, o peixe e o marisco de Galicia. Pois sí, pois sí. E tocando un pouquiño, algo que xa comentamos arriba, bueno, así de pasada, non? A vos, porque falase moito, non? O tema do furtivismo tamén, sobre todo, lémolo, non, nos medios e tal, de cando en vez, pero a vos, directamente, como vos afecta isto? Pois, a min o que me dá é rabia. A min dame rabia, a min faime sentir mal. Eu fai pouco vin en Instagram unha foto
dun santiaguiño ovado partido a medio dun restaurante de Madrid ou Barcelona, non sei exactamente onde era, que o estaban publicitando, e a min casi me sancraron os ollos de ver eso. E que en di eso, pois, cualquier práctica que non respeta o medio mariño, que non respeta os compañeiros, porque hai xente que se está esforzando, como vos comentei antes, por cumplir unhas normas, ao mar non pode ir calquera, porque tes que ter unha autorización, e esa autorización non é barra libre. Nós, por exemplo, que temos autorización para as redes, nas nosas redes veñen erizos de mar, pero hoxe en día para pescar, para coller erizos de mar, tens que ter unha autorización específica para eles. Os erizos que a mí me veñen nas redes teño que devolvelos ao mar. E os devolvemos ao mar. E podería traer un caldeiro deles para comer e non os traer, devolvos ao mar. Entonces, cando eu vexo que alguén vai por libre, sea mariñeiro ou sea un turista que está pois ríndose das mariscadoras que pasan meses no ano quitando verdenllo das playas ou vigilándoas para que haga marisco ou sementando, e que veñan e que o recollan, pois me parece horrible, me dá moitísima rabia e me senta fatal. É algo a erradicar, pero creo que sobre todo que se debe de facer poñendo exemplo. Eu creo que si está mal todo isto, moito peor está que continuamente os nosos informativos se abran con noticias sobre corrupción e sobre o pésimo exemplo dos nosos dirigentes, e sinto moito desilo, pero mismo sobre a monarquía ou sobre moitos partidos políticos, non vou citar ningún en concreto, pero que é penoso, que ao final o que trasladan á sociedade tamén ao mundo do mar é que é estúpido que cumpla as normas, que fajamos o que nos dé a gana, que o asunto é safarse. O sea, que vos vou contar? Correcto. Sí, pois xusto comentan aquí sobre iso, non? Din aquí, eu teño unha casiña na praia de Lagos, en Cabo Udra, e polas noites é un escándalo. Se sai o xardín, ves máis luces entre as rochas que farolas en a ventana da cidade. E tamén Pitusa, eu son da costa, estes veráns levo observando que os turistas se dedican a apañar o marisco con que crían as mariñeiras. O sea, é algo... Bueno, non sei se máis habitual, pero que se ve que cada vez disimulan menos. Sí, efectivamente. Por eso vos digo que está ben que haba normas, está ben que haba vigilancia, faise un bo traballo de vigilancia, non é fácil, ás veces con esa xente, sexan mariñeiros ou non, como dixo sempre, pero bueno, que sobre todo que eu creo que para poder decirle nada a ninguén que hai que poñer exemplo, e a fin de contas, quen legisla son os nosos políticos e os nosos gobernantes. Os que ejercen a autoridade pois son os corpos de seguridade do Estado que están vinculados ao Estado e aos gobiernos. Entonces, si eles non poñen exemplo, que lle van a decir aos demais? Eu mismo como mariñeiro tamén, por que colgo eses vídeos nos que devolvemos marisco en vez ao mar, ou que non dá a talla, ou que ten ova? Pois precisamente para que a xente se dea de conta de que hai xente que sí cumple e que isto é un asunto moi serio, que nos compete a todos. Pois sí, a verdad que sí. E xa cambiando un pouquiño a temas máis alegres, sí. Bueno, nós, como pobo, e Galiza como país, sempre tivemos moita tradición mariñeira, non? E neste eido, bueno, é certo que temos unha riqueza lingüística, cultural, etcétera, que creo que é moi grande, non? Incluso podía dicir impresionante. Non sei como ves ti isto, e ademais se pensas que nos últimos tempos se pode estar perdendo. Pois sí que se perde, porque pensade que a flota gallega, que era numerosísima, que está super diversificada, pois reduceuse prácticamente a mitad ou incluso máis, con ela pois todos os seus traballadores. Entonces, a medida que se perde flota e a medida que se perde xente que vive, que traballa do mar, pois vai habendo unha desconexión e un desconocimento e que ademais se nós non o contamos os que quedamos ainda peor, non? Por eso un pouco de que eu conte todo o que se fai no mar, porque para os mariñeiros as cousas, eu cando falo, cando escribo, cando gravo vídeos, non os gravo para os mariñeiros, porque os mariñeiros e as súas familias xa conocen o mar. Gravo para o resto da xente, para que o resto da xente vexa o que teñen e vexa o que hai. Evidentemente, o mar é cultura, o mar ten moitas cousas físicas, visibles, como poden ser os propios barcos, o peixe, os faros, as redes,
pero tamén ten moitos valores e moitos sentimentos relacionados. Eu criei-me nun pequeno porto natural de pesca tradicional, que é como a maioría da pesca en Galicia, tradicional, a pequena escala. Eu aí aprendín enormes valores, como é que os homes xuntos traballaran para resguardar, cando había mal tempo, os seus botes que cargaban aos ombros, homes, rapaces e os vellos. Teño visto mulleres que cargaban hasta 100 kilos de peso na cabeza. Teño visto como a quen, por circunstancias da vida, non tiña que comer, os mariñeiros lle daban peixe para que levaran para comer, o sea, teño visto a solidaridade. E eu mismo, moitas das cousas que mostro nos vídeos con respecto a respetar o mar, as vedas, as tallas, eu eso aprendino do propio oficio de outros mariñeiros. Entón, eu creo que eso é algo a poñer en valor e incluso é algo a trasladar ao resto da sociedade. Que ao final o coidar do mar non é só algo noso, que é algo de todos. Coidar do mar tamén é coidar do patrimonio cultural e histórico. Estes días, o outro día que fomos dar un lance, o que lle chamamos poñer o axexo, que é botar as redes antes de que se poña o sol e recollelas despois de que se pon, e facía un pouco de frío, eu fui un pouco desabrigado e tal, e cando cheguín á casa de volta, me metín na cama e dixen eu para mí mesma que ben se está na camiña seco, o calor e tal. E nese momento acordeime pois da xente que ten traballado ao mar no gran sol en todos os mares do mundo, gallejos, que fomos pioneiros neso, e o pensar o que é estar largas temporadas fora no medio da humedad, do frío, sin tocar chan, sin poder ter unha cama en suelo firme donde te meteres, ¿no? O abrigo nesa seguridade. Pensei para min pois a gran deuda que temos que se ten ca xente do mar e ca xente traballadora aquí na nosa terra en Galicia. Entón a min daríame moita pena que todo eso se perdera. Pois sí. Sí, e eu aparte agora cando falabas de todo o patrimonio cultural, eu tamén lembraba, tamén me ven a cabeza incluso o patrimonio arquitectónico, non? Todas esas vivendas, eses edificios que hai vinculados ao mar, que en moitos sitios do país que se levaron por diante non se protexeron, inda que noutros ainda se conserva, non? Eso tamén é unha herdanza dese mundo que eu creo que compre protexer, non? E bueno, e un pouco relacionado co que estabas comentando agora, dinos, non sei, se nos poderías dicir, por exemplo, palabras que usedes habitualmente no vosso traballo que formen parte da linguaxe mariñeira e que a maioría da xente posiblemente non coñezamos, non? Non sei se tedes palabras típicas aí que nos poidas dicir. Pois a verdade é que me pillas totalmente por sorpresa e non che sabería decir. Tamén sabes por qué? Porque eu sempre vivín con moita naturalidade falar en gallego en todos os ámbitos da miña vida, desde sempre. Hai xente que ten moita trauma co idioma. Eu non teño trauma ningún. Eu tuve trauma co meu nombre, con Rogelio, porque durante moito tempo non me gustaba o meu nome. Ahora xa está completamente superado e síntome super orgulloso porque ademais era o nome de meu abuelo. Pero, sin embargo, co gallego nunca tuve ese problema. Sempre me sentí moi orgulloso de falarlo en todos lados, ningún trauma. Entonces, nunca me parei a pensar neso das palabras e todo eso que me preguntas. Non che sabría decir. Ao mellor se ao falar me vedes algunha, pois vos comento, pero non che sabría decir. Elo asumido como algo xa do día a día, entón non é algo que chame a atención, claro. Efectivamente, sí. Doume de conta ao mellor, sabes cando me dou moito de conta? Non me dou de conta a mí mismo, pero doume de conta nos demais, porque eu suelo ler con moita atención toda a xente que me sigue nas redes sociales. De momento, como sigan aumentando así, pois vaime a pasar a desgracia de non poder leelos e non me gusta. Eso le va a ser ben, non te preocupes, Rogelio, que eso... Que eso pásanos a nós e hai que leválo, xa. Non queda outra, non sí. queda outra. Encántame cando me din poño un peixe e dixo que se chama desta maneira, como lle chamo eu, e me din, non, pois é que ese chamase así, ou chamase asá, ou aquí decimos así, ou decimos de outro xeito. E eu sempre lle dixo, ademais totalmente sincero, oye, pareceme maravilloso, encántame, pois eu esa palabra non a conocía e quedo maravillado. Moitas incluso as anoto para que non se me olviden.
Ahora que mencionas eso, non do mar, pero si vos vou mencionar unha palabra que é propia daqui da miña parroquia de Queiruja, ou polo menos ese é o que eu creo, que é o da procesionaria do Pino. Conocedes esta oruja que é moi importante agora nesta época? Pois aquí na miña parroquia sempre lle chamamos ramponias. Eu non sei se noutros sitios de Galicia ten outro nombre ou como lle chaman. Pero non vin que usara moita máis xente ese nombre. Eu conozo desde pequeniño esa maneira de chamar. Que nos comenten aí polo chat, que temos bastante xente en directo, que nos comenten aí como lle chaman, a ver si hai coincidencia ou non. Moi ben. Bueno, e xa así como de últimas cuestións antes de pasar tamén, bueno, comentamos, ¿no? Vamos ver logo unhas imaxes así entre todas e todos, pero antes diso, por tanto, estade atentos e atentas porque vai estar moi interesante e moi bonito. Así como última cuestión, un pouco máis, non sei se dicir seria ou, bueno, un pouco máis de actualidade, que é certo que houve certa conflictividade, non? Laboral no voso mundo, mobilizacións do cerco, lei da acuicultura ou incluso recentemente, non? O Regulamento Europeo de Control da Pesca, etc. Entón, aquí unha doble pregunta. Por un lado, que necesidades e ameazas ten o voso sector? Que tipo das identificar? E logo, sería unha, e a segunda sería que papel xogan os gobernos, se tamén xoga a Unión Europea, que papel xogan no sector e se pensas que as medidas que se toman son positivas ou negativas. Pois, a ver, é un tema bastante extenso. Eu vou ser sincero, a min, aínda que me preocupa o tema da pesca, preocúpame moitísimo máis o tema da alimentación en general. O tema da alimentación. E preocúpame o tema de que a capacidade de producir alimento e os dereitos sobre producir alimento, igual que pasa sobre a agua, sobre os campos, sobre todo eso, a nivel mundial, pois é algo que está sendo acaparado por multinacionales de todo tipo, non? Os dereitos sobre a agua, sobre os dereitos de pesca, sobre as sementes, sobre a agricultura, un pouco sobre todo, non? Parece que esa xente todo lo puede, para eles todo é manga ancha, mercado libre e todo llano e o apoio dos gobiernos, non? E, sin embargo, para as pequenas empresas, para os ciudadanos, para o consumidor, eu vexo que cada vez a alimentación é menos nutritiva, é máis barata, en moitos casos, pero é menos nutritiva, os alimentos procesados cada vez teñen menos garantías, teñen menos... pois non dan información. É moi típico que ti agora compras un produto procesado e que che poña proteínas de origen animal. E eu digo, sí, é de que animal? De can? De murciélago? De que? E choca un pouco con que despois a pesca artesanal de baixura desde Europa nos teñan desindo, e ollo, que está ben, que temos que decir nunha etiqueta que ten que estar sempre disponible, quen o pescou, cando o pescou, en que zona o pescou, que especie se trata, con que arte foi pescada, en que lonja foi vendida, eso está ben, non? Pero choca un pouco, parece que as normas que hai para os ciudadanos, que hai para os pequenos produtores, e as normas que hai para outra xente, non? Entón, creo que, máis que preocupado pola pesca, estou preocupado por quen vai a ter o poder sobre a capacidade de producir alimento, que ao final é o futuro, porque comer temos que comer todos, beber, respirar, si acabarán pois tamén privatizando o aire. Ese é un pouco que me preocupa neste momento. Correcto. Bueno, todo apunta a que sí, desgraciadamente ese é o camiño. De feito, en canto a estes días que hubo manifestacións moi importantes do sector da pesca este viernes, non? Que hubo un paro polo tema dunhas normas que queren implantar con respecto a non me sale a palabra. Geolocalización. Gracias. E máis con poñer cámaras nos barcos e tal. A ver, non hai nadie que estea máis a favor que min de que haga normas e de que se cumplen todo eso, e que haga vigilancia e tal. Pero eu creo que ao final sí que hai unha xente que se cree superior á población, que ao mellor se considera que os mariñeiros somos o último eslabón, que somos
os que menos importamos, é un pouco como que certas medidas, se as conseguimos implantar nestos, depois xa é a vía de entrada para implantalas en todos os demais. Como cando pasou con algunha xente que tiña en traballo salarios moi altos, estou me acordando agora dos controladores aéreos, non? Pois agora reducimos o salario. Hai determinadas cousas que se aplican a un determinado colectivo, pero que incluso eu creo que teñen un fin máis alá, que é co tempo estendelo a máis xente, non? Estamos vivindo nunha época na que o control sobre a xente, sobre a privacidade, sobre as libertades e tal, pois está creando temas moi controvertidos máis alá do mar. Eu creo que todo o mundo debería estar preocupado máis alá que os mariñeiros, que todo o mundo pense en si o médico que opera nun hospital lle puxeran unha cámara grabando o que fai, o maestro na escuela, o funcionario no seu traballo, que nos tuveran a todos geolocalizados. Por eso eu dixo, moi ben que geolocalicen e que poñan cámaras, pero os primeiros que llas teñen que poñer é a esos europarlamentarios que votaron a favor de poñerlas aos demais, que as poñan nos seus despachos, nas sedes dos seus partidos, e que en todo momento estean geolocalizados a ver onde andan e que andan a facer. Non me gusta esa actitud de sospecha continua sobre o ciudadano, como que o ciudadano é o culpable de todo, hainos que ter controlados, porque tal. No. Sospechoso, presunción de inocencia. O que fai mal, e hai que multalo ou hai que tomar medidas. Pero os ciudadanos non somos delincuentes, non son os mariñeiros. Delincuentes son os delincuentes, fin. Sí, e aparte, comentabas ti, un pouco relacionado co que comentábamos antes. Claro, a min chócame a atención... Correcto. O sea, chamame a atención o que diste, que vos poñan cámaras dentro, pero logo todos podemos ver a plena luz do día a xente de furtivo collendo tal, digo, con esa xente non hai vigilancia, e logo, sobre todo, un tema que destacabas ti en unha entrevista esta semana, e é que a xente que pon esas normas non tiña que ir a traballar con vos uns días para ver o absurdo que son, non? Quero dicir, é o problema de facelas uns despachos e non de xente que vive realmente nese mundo. Totalmente. É que a única maneira de comprenderlo sería ir cando nos ao mar, pero eu a verdade é que está lá o primeiro, pois non vin moitos políticos que foran un ano ao mar, vivir do mar, non o vin. Daí quizás a falta de comprensión, pero de todos modos hai unha actitude de altanería con respecto á xente común e á xente traballadora, que ao final a xente traballadora é a que fai país, a que construye país, non os que gobernan. Os que gobernan están aí para gestionar, pero non están para machacar ao pueblo. Unha cousa é perseguir a delincuencia, e que moitas veces os delincuentes quedan libres, e se persigue a xente, se pon baixo sospecha, que ao final, bueno, pois a min me parece fatal, nunha palabra, me parece fatal. Correcto, pois sí. Nos, a verdade, por a miña parte, totalmente de acordo co que comentas. Bueno, pois, tiñamos ahora pensado tamén, bueno, tiñamos que foi unha idea de Rogelio que nos pareceu perfecta, ademais, que, bueno, temos unha serie de imaxes que son imaxes túas, de diferentes especies, e fixemos así unha pequena escolma para non estendernos moito tempo, pero bueno, son unhas cuantas. Entón, tamén que lle parece a xente, que ainda somos bastantes persoas en directo, que creo que polo que se comenta no chat, pois está gustando bastante, e bueno, a xente, verdad, que comenta bastante tamén as súas experiencias. Entón, podemos ir poñéndoas, a ver se a xente que está connosco adiviña, e logo se apetece dicir así algunhas palabras sobre estas especies, que nos conte sobre elas, pois adiante. Moi ben. Veña, pois o que vou facer vai ser compartir pantalla tanto con Rogelio como co resto da xente. Si... aí estamos. Pantalla compartida. Ben, primeira. Bueno, estas imaxes son imaxes que son de Rogelio, que nos pasou do seu día a día. E nos, bueno, pois un poquinho, non sei, que vos parece de que esta especie, non sei se queres ir mentre, Rogelio, ti comentando algo sobre algunha característica, a ver se temos algún xente que vaya sabendo e coñecendo.
Sí, bueno, eu agora estaba vendo bueno, seguramente é unha das especies que máis devolvemos ao mar, eso sí que vos lo conto, estaba pensando eu no bonito que é isto de ser mariñeiro e no bonito que é ter a posibilidade de que de maneira casual pois che veña unha especie que está protegida nas túas redes ter a posibilidade de liberala e ver como nada libre, eso é impagable, velo en directo. Se a xente lle parece bonito velo en vídeo, non podedes imaginar a satisfacción que dá ser mariñeiro e ter a posibilidade de traballar no mar coidando do mar e unha especie protegida, liberala, facéndolle o menor daño posible, e ás veces parece que hasta, bueno, son imágenes cheas de vida e de felicidade, penso que hasta do animal ao verse o pobre libre. Correcto. Di por Sí. aquí de todo. Raya, pode ser unha raya femia, raya mosaico, bueno, que chulada, tal. Pois mira, si é unha raya mosaico, ese é o nombre que se lle dá en castellano, non é unha raya femia, non o pensara cando vos pasei a foto, pero vou vos a decir que é un macho, vou vos a decir por qué. Si vos fijades, ten o rabo, que é a parte máis larga, pero pejado ao rabo ten como 2 rabiños máis pequenos, non sei se os vedes. Sí, correcto. Pois eses son, no caso desta especie de raya, son os órganos reproductivos masculinos, co cal esta é unha raya macho. Unha femia non tería eses 2 pequenos rabiños aí ao lado da cola principal. Pregunta Lucía si esas son as que botan electricidade pola cola ou é outro tipo de raya. No, esta é outro tipo de raya. Esta non dá electricidade. O único que ten é algo de pinchos e tal. Como... No, di. No, iba a decir que a raya que dá electricidade me encanta porque ten 2 nombres en gallego que son moi chulos. Un é tembladeira e outro é raya ortija. Dunha vez doume unha corriente porque teño sempre moito cuidado de non tocalas, a única parte pola que non dan corriente é pola punta do rabo e é por onde as sujetamos para poder quitalas das redes e soltalas, pero dunha vez arrimei, a nosa lancha ten unha beira de inox e arrimei na beira de inox, tiña a man pousada na beira e a través do metal doume un calambrazo pero completo, como dun enchufe. Tal cual. Pois esta efectivamente é unha raya mosaico, que é o nome en castelán. É unha raya que está protexida, que hai que devolver ao mar cando ven as nosas redes. É unha raya que en gallego é unha das poucas que ten nombre, que é raya forneira. Polo menos en algúns sitios de Galicia é como lle chamamos os mariñeiros. Correcto. Raya forneira. A verdad que é un nome... Bueno, e é preciosa a especie. Non sei se hai moita cantidade nas nosas rías ou que, pero choca a vela. Para ben, claro. Últimamente sí que está habendo algunhas máis. De feito, eu espero que no futuro pois podan permitilas pescar de novo ou non estar en peligro a especie. De feito, estou participando nun programa voluntario de marcado de rayas co Instituto Oceanográfico de Vigo e a ver que tal vai a cousa. É unha raya moi bonita, cando está en fondos de pedra como é esta, ten un color máis oscuro, ás veces chega casi ao negro, aínda que eses dibujiños que percibides pola parte de arriba, que debe de ser de onde ven o nombre en castelán de mosaico, mantenos. Cando viven en fondos de area son de color crema, de colores máis claros, hai unha gran diversidade. De feito, creo que hai científicos que están empezando a identificalas con estes dibujos porque parece ser que son únicos para cada individuo. Carai. E así, antes de pasar a seguinte, rapidamente, cómense, pregunta Moisés, tamén o de Teis comentaba antes se valían para caldeirada, e Lucía pregunta canto miden. Pois sí que se comen, está riquísima na caldeirada ou frita ou como queirades, e ademais é unha especie que ten moita parte de carne. En canto a mide, pois eu creo que a talla mínima, se non me equivoco, creo que son 40 centímetros. E digo se non me equivoco porque no caso das rayas nós estamos liberando exemplares
moi superiores á talla mínima. No caso da mosaico xa teñen que ser todas, pero nas raias en general, incluso as que se poden pescar, liberamos as que teñen unha talla moi superior á talla mínima, porque aínda as da talla mínima nos parecen pequenas e nos parece un crimen pois levar esas raias para vender, non? Preferimos que medren e pescalas cando son máis grandes e máis cando xa criaron máis, cando elas mesmas criaron máis. Esta, pois non che sabría decir cantos centímetros ten. Sinto, era unha raya de 4 kilos ou así, 4 kilos ou 4 kilos e medio sería. Correcto. Raya forneira, entón. Moi ben. A verdad que é un nome moi bonito. Sí. Damos aí para a seguinte, va. Si son capaz, claro. Aí vamos, esta ademais con regalo. Sí. Que eu vou contar así rapidamente, porque eu, cando era así máis mozo, ia pescar como meu pai, moitas veces, e moitas veces pescábamos peixes que traían o becho este, e unha vez teño que dicir que un becho desto se enganchara na lingua, bueno, que eu supoño que sería na parte do que era a lingua, e era como se fora a lingua súa, ou sea, non sei se ya comeu ou que fixo, pero era unha cosa un pouco rara, a verdade. Sí, pois xa sei do que falas. No, a lingua non creo que ya comera. O que pasa é que se poñen aí nese sitio pois porque están protegidos, o peixe non o pode quitar, claro. Non pode restrejarse con nada, porque, por exemplo, este que os leva no lombo pode restrejarse contra unha pedra para intentar quitalo, pero se estuvera dentro da boca, como fai para quitalo? Claro. Pero claro, a este animal tan curioso tampouco lle interesa que morra o bicho do cual está alimentándose vivindo, porque ao final tanto estes que se ven na foto como os que ti vías na boca de outros peixes pois son huéspedes, non? Estánse alimentando do portador. Bueno, eu sobre todo non sei que lle parecerá a xente, este tipo de cousas suelen darlle moito asco á xente. Sí, vimos aí unhas respostas aí no chat que sí. Ai, pero que iso, parecen cochinillas, guau, que iso... Sí. E os nomes moi diversos, os que están dicindo aquí, se é unha maragota, un escarapote, unha faneca... Vale, pois comento vos. Este é nós chamámoslle serronco. O que estades vendo aí é prácticamente o tamaño máximo que alcanza. Non é un peixe grande, é un peixe pois do estilo pois dunha marajota pequena, dos serráns, destes peixes da pedra, que están boísimos se os faz fritos, moitas variedades mezcladas, porque así comparas o sabor dun con outro e tes variedade para comer, ou unha empanada que se fai nas casas dos mariñeiros co peixe enteiro, non? Outorado, cas espiñas, non desmenuzado. Pois eso, é un serronquiño. E as dúas cousas que leva aí na cabeza pois son dous crustáceos que non me vou a poñer a decir nombres científicos, simplemente vou a decir que son crustáceos como son os camaróns, e os que ás veces se ven dentro da boca de algúns peixes como o que ti mencionastes, pois tamén o mismo, son crustáceos como as nécoras, como os camaróns e marisco, o sea que a xente que non teña medo, que non lle dé asco, que non teñen mal ningún. Os peixes normalmente teñenos cando son juveniles ou cando pois algún está un pouco máis enfermo. Este, por exemplo, tiñaos porque é un ejemplar juvenil e tuvo mala sorte que se lle acoplaron aí, pero normalmente os peixes a medida que medran pois desfanse deles, e a estes bichiños non lles interesa matar sobre quen van, non teñen ningún peligro para a salud nin para nada. O sea que as cousas ás veces no mar que parecen raras teñen tamén o seu motivo. Correcto. Veña, pasamos o seguinte, unha vez descoberto este, que sería, por exemplo... Eu este, por exemplo, xa non sabería dicir. Os outros dous sí, pero este non sabería dicir. A ver se alguén por aí é capaz de dar con ele. É moi bonito este, A mí parece moi bonita a cor esa que ten así. A tigrada, non? Sí. Mira, pois este é un peixe moi importante. Bueno, volvendo xusto un pouco de atrás, que di Bea, acóplanselle, falamos dos bechos estos, sí. E non son beneficiosos para ele. Entendo que non é beneficioso, é un parásito, non, digamos. No, é un parásito. O que pasa é que
É un parásito que non lle causa ninguna enfermedad, simplemente vai aí chupando un pouco de sangre, alimentándose do huésped, pero non lle causa ninguna enfermedad ni tal. E ademais, non vos creades que son moi frecuentes. Os peixes non suelen ter moitos parásitos que digamos. Correcto. Bueno, este lles está sendo máis doado, a xente, parece que vai acertando. Sí, a ver, este peixe, mentras non o conoces, non se pode decir que eres gallego de verdade. Sí, din aquí como pican as cabronas na praia da Guieira. Pois sí, pois aí acertan de pleno. É unha faneca brava. Direivos que está moi rica frita. Frita, sí. É un peixe comestible, Sí. Esta é bastante grande, as que hai na beira da praia que che pican suelen ser piquiniñas, e menos mal, nin do tamaño do meu dedo. Estas deste tamaño suelen se coller en máis profundidade. De feito, esta pescámola debía de haber das 8 metros de profundidade ou así, na praia da Arnela en Porto do Son, pero non suelen estar na beiriña de ves. Bueno, a picadura é moi dolorosa, moi dolorosa, pero non é mortal. É un trajo que se o pasas acordaraste toda a vida. A min picoume unha vez sola, nun pé, no dedo gordo do pé. Estuve 2 horas bailando. Bueno, decir que o veneno continúa activo incluso despois de morta durante un pequeno período de tempo. Se algunha vez alguén a pesca ou que sexa, pode a levar para comer, pero que teña a precaución de non pincharse con esa espiña negra que se lleve no lombo. Frita está moi boa, eu dou fe que sí. Está moi boa. Acabame de acordar dun detalle, porque a semana pasada fixen un curso sanitario para a xente do mar, e a enfermera que nos dou parte do curso explicounos que neste tipo de picaduras é moi útil poñerlle calor, que eu non sabía, porque parece ser que neutraliza os efectos do veneno. Ten un efecto sobre o veneno que o frena. O habitual, o polo menos o que se dicía, non era mexarlle, eso que sempre se di. Sí, o de mexarlle, dice sempre, sí, ou botalle amoníaco ou así. O de mexarlle creo que é polo amoníaco, non sei. Correcto, eu, a verdade que non sei, pero tal. Que xa mellor antes de pasar ao seguinte, que Alex comenta que con que parte pican. Pois se vos fijades ten unha espiña negra aí no lombo, é co que pican. De feito, é un peixe que normalmente está enterrado na area porque é a maneira que ten de camuflarse para pillar por sorpresa ao seu alimento, que suelen ser pequenos pateiriños dos que hai pola area ou pequenos peixiños. Entonces a faneca brava está enterrada esperando a súa presa, e se alguén lle pon o pé en riba, pinchaste nesa espiña negra e é cando che pon o veneno. Correcto. Seguinte. Este non é do Caribe, non? Das fe que non é do Caribe. No, dou fe. Ese é, pois, non reconozo moi ben o fondo aí, estou intentando acordar de cando pescamos e onde, pero non me acordo. E non... a miña guía é Montelouro, se sale Montelouro xa sei onde queda a cousa, pero aí estive moi ben e non sei. A ver que lle parece este peixe. Desde logo, os colores son espectaculares e direivos que aí nesta foto, ainda que está moi chula, ainda non se ven en todo o seu esplendor, porque eses colores azules que se lle notan contra a cabeza e que van contra atrás, no momento de sacalos do mar, parecen colores, diríamos, eléctricos. É impresionante. Sí, sí. Que a verdad que di aí Lucía, que destaca a súa mensaxe, que di, que cousa máis bonita. A cousa máis bonita que mirei na miña vida, di. Sí, a verdad que é brutal, Sí, é unha chulada, Ademais que hainos de distintos tonos, tanto no color azul como na parte anaranxada, hainos anaranxado máis intenso, máis rojo, hai unha gran variedade deles. E ten moitos nomes, non? Podemos dicir como pista que ten moitos nomes. Efectivamente. Así que a ver se salta algún aí dos nombres. Eu vou decir o nombre que lle damos nós, e a ver que di o resto da xente. Nós por aquí sempre lle chamamos escorobellón. Probablemente ese nombre xurdeu porque ten a boca así como un pouco puntiaguda, como para escarabellar entre as pedras en busca de alimento. É un pouco morrudiño, así ten o
o morro un pouco afiladiño. É un peixe comestible, que está rico tamén, feito frito e tal. É un peixe que está rico, está bo. Pois din que ten cara de simpático, pero creo que non debemos, que o meu é uno, saber coñecelo, a verdade. Aquí din pinto, din dúas persoas e un pinto. No. Non ten nada que ver co pinto. Pois mira, este é un dos peixes que creo que máis nombres ten de Galicia. E nombres propios de aquí. Pola zona de Arousa, da illa de Arousa, comentaba unha amiga miña que lle chaman loros. Me imagino que é polos colores así chamativos, non? Que recordan un pouco aos loros tropicales. Pola zona de Muros chamanlle geáns ou llans. Tamén hai quen lle chama galáns, pombos, castellano, rei, así algúns dos nombres que me acordo. Tamén me sona algo, non sei se bueno, non vou decir porque a mellor equivoco, pero a ver se alguén por aí di algún nombre, se lle ocurre. Se non que pregunten na casa. Correcto. A verdade é que sí, señor, moi bonito. Veña. Ademais é un peixe que o que ten os colores chamativos, o que é bonito é o macho. É un pouco un peixe como o pavo real, non? O pavo real é o macho que ten esa cola tan impresionante, e no caso deste peixe, pois tamén son os machos os que son máis coloridos. As femias son dun color anaranxado, bastante liso, non teñen azules, nin violetas, nin nada disso. Correcto, curioso, a verdad. Sí. Pois non saen máis nomes por aquí, o sea que supoño que se alguén o coñecía, Cris di Rei, xa comentamos, entón, sí, señor. Veña, damoslle o seguinte, se vos parece. Isto, seguinte. Este é un mellor peixe tamén sí que se sabe máis. Sí, eu creo que sí. Este é un peixe importante, vou vos a decir por qué. A ver se a xente sabe o que é, pero vou vos a decir que é un dos peixes finos que hai, caros, ricos. Bueno, é caro, pero ainda é algo asequible. Que non o hai de piscifactoría. Este non se pode ter en piscifactoría. Non hai de piscifactoría. Ignoro as razóns, pero non hai de piscifactoría. Hai a dorada, hai a rebalisa, hai o lenguado, hai o rodaballo, pero este non hai de piscifactoría. Se comedes este peixe ou comprades, sides a saber fixo que é un peixe do mar. Ou igual que o bacalao ou a merluz ou así. Sí. Bueno, aquí hai casi unanimidade polo sargo. Pois sí, señor, é un sargo, a certa. O que pasa é que sobre o sargo, non sei se son algunhas das fotos que tendes, porque desto sí que me gustaría comentar, que fijadevos se temos diversidade en Galicia, que aínda que se fala do sargo, o sargo, unha especie, o sargo, e resulta que, como mínimo, temos en Galicia 4 especies distintas de sargo. Este é o que se lle chama, en algúns sitios chamanlle sargo real, hai quen lle chama sargo de aflote, porque suele estar máis próximo á superficie. Dos diversos tipos de sargo que hai, é o máis valorado, o que máis pagan nas lonxas. Bueno, en principio é un pouco que vos podo contar. Aliméntase de pasteiros, de mexillón, de erisos, gusta o marisco, por eso debe estar tan rico. Este sería, pregunto, este sería outro tipo de sargo? Si somos capaces de que abra. Este. Efectivamente. Aí temos outro tipo de sargo. Correcto. A ver se alguén lle sabe dar algún nombre ou nos di que lle parece tal, xa lle dixemos que é un sargo. O outro era máis punk. Sí. A ver, sobre o outro decir eso, que hai quen lle chama sargo real ou sargo da flote, pero non son nombres... extrañame, o sea, chócame un pouco que o escorobellón, o colorido de antes, teña tantos nombres
E depois sabe peixes que apenas teñan nombres ou que tiremos dos nombres en castellano, ou incluso hai algúns que non teñen ningún. Xa. Dicían Sí. aquí, sí, creo que tamén lle chaman muxarra, pode ser? Sí, pode ser, sí. Pero, bueno, en castellano chamanlle mojarra e nos traducimos moxarra, non? Bueno, a este hai mariñeiros que lle chaman escamudo porque a diferencia do anterior, cando manipulas para quitalo das redes ou puñelo nas caixas e tal, perde máis a escama, e entonces se perde un pouco no aspecto, non? O outro conserva mellor a escama e conserva mellor o aspecto que este. Penso que lle chaman escamudo por eso, que sería un nombre pois que como que é máis gallego, non? Máis propio noso de aquí, xurdido do mar. E outro nombre que lle poñen tamén, que tamén xurde do mundo do mar, e lle poñen aos mariñeiros que non me sale agora, pois se me olla. Sargos moquentos, dormiñentos, como palabras que fan referencia como se fora moi apampanado, non? Sí. E iso é porque ás veces, cando se vai de noite, vense flotando cerca da superficie e que non escapan do barco, como quedan como pasmados, sabes? Os outros sargos eso non pasa. Pasa con esta especie, que ás veces anda moi arriba da superficie, é un sargo que suelen coller moito, a menudo collen no barcos do cerco e así. É un peixe que é un sargo que está igual tan rico como o anterior, pero suele no pajar un pouco menos. Correcto. Mira, e xa antes de pasar ao seguinte, pregunta a Lucía que como fai un peixe para comer un mexilón ou un ourizo? Vale, pois teñen moi bons dentes. E ademais de tener moi bons dentes, o sea, teñen os dentes principales, os sargos, se colles un sargo, e lle abres a boca, vas a ver que ten uns dentes principales como os dunha persona, os incisivos e tal, e despois, dentro da boca, teñen unhas partes moi duras, como se fora a roda dun neumático, pero en callo duro, como se foran dentes pequeniños todos moi agrupados, e con eso machacan os ouriços ou os mexillóns antes de entraren para dentro. E iso mesmo tamén o teñen os pintos e as marajotas. Teñen os dentes e, aparte, un pouco máis para dentro, teñen eso, como unha auténtica máquina trituradora, como uns dentes todos xuntiños cos que machacan esas cousas para poder digerilas. Carai, sí, señor. Vamos, que mellor non meterlle o dedo tampouco, ou que? No, porque estes son os caimáns e os cocodrilos do mar aquí en Galicia. Temidos por nécoras e pateiros e todo eso. Correcto. Veña, pasamos, se vos parece, o seguinte, que así se animase a xente tamén a seguir comentando. Por exemplo, a ver. Este de aquí. Sí, a ver. Por exemplo. Que opina a xente? Este é precioso. E menudos labios que ten, Sí, ese... O que ten este serán moitas espiñas, non? Tamén para comer. Este non ten moitas espiñas. Son pequenos, sí, é grande, non. É un peixe moi valorado. É un peixe que o seu valor foi en aumento nos últimos anos. Morrudo non sei se lle meteu botox aí ou se é natural. Correcto. Que chulo. E este entre as rías, non? Vive nas rías. Nas rías e tamén fora das rías. E vive entre pouca profundidade de todo, na beiriña de todo da playa, bueno, en zonas de pedra, Este non vive na área, este vive en zonas de pedra. Hasta a beiriña mismo de terra e hasta, bueno, hainos hasta en 40 metros de profundidade. Aquí a aposta mayoritaria é por maragota. Aínda que hai máis opinións, Sí, bueno, ten que ver cas marajotas, pero non, unha marajota non é. Din aquí, Iago di un pinto, din a que máis, que din San Martiño.
Pois eu creo que aquí acerta Iago. Efectivamente, é un pinto. É un pinto. Está en discusión si o pinto e a marajota siguen sendo a mesma especie ou si están aí nun proceso de separación de especies destes da evolución que son procesos que para darense teñen que transcurrir miles de anos, non? E ao mellor xusto nesta especie estamos nun momento no que se está producindo ese cambio de especie porque, de feito, o pinto alcanza maiores tamaños que a marajota, ten distintas edades para alcanzar a madurez sexual. Hai xente que di o pinto é o macho da marajota. Pois non, hai pintos femia e pintos macho, e hai marajotas femia e marajotas macho. É algo que está en estudio. Sobre o pinto, neste caso de Sir, aparte de que o que vos comentaba, que é un dos peixes que se foi revalorizando e agora mesmo é moi valorado, moi apreciado para facer caldeiradas e para facer empanada. É un peixe que non hai dous pintos iguales. Si este vos parece bonito, pois cualquier pinto que colles nas nosas costas ten colores super chamativos, é un peixe que é moi propio de Galicia e da costa cantábrica e que non hai noutros mares, desde logo non hai con estes colores espectaculares que teñen os pintos nas rías gallegas. É un dos meus peixes que máis me impresionan por a súa belleza. Que eu, sinceramente, si tivese que poñer un pinto, antes que nisto pensaría nesta outra foto. A ver se a carga. E se non a carga, pois... nesta daqui. Bueno, pois aí podedes ver, é un pinto tamén, pero podedes ver o diferente que é o... A diferencia, sí. Dime. Mantén os cascos. Sí. Mantén os cascos, os morros, e a forma e tal, pero os colores xa son distintos, non? Este é como máis rojo, non? Sí. É que eu, se me dixeran pinto, eu diría este. De feito, eu sempre os coñecín de cando ia pescar e tal a estos. Pero bueno, eu era no experto. Di aquí, Iago, que ele de onde pescas ti, da Arnela. Moi ben. Pois mira, eses pintos foron pescados e onde foron pescados? Pois eso é no medio da ría de Muros e Noia, nunhas pedras que están á salida da ría que lle chaman baia, que eu sempre digo que baia ou as basoñas, outras pedras que están aínda máis afora da ría, xa máis tirando a Corrubedo, pero bueno, están como na bocana da ría de Muros e Noia, non? Eu sempre digo que esas eran as nosas tías ou a nosa Sálvora ou a nosa Ons nalgún período da historia, pero o mar despíxose, ahora quedan ali unhas pedras que son moi ricas en pesca, pero de isla xa non teñen nada, porque parece que en cada unha das grandes rías gallegas, pois na bocana, pois hai aí unhas islas, uns islotes. No caso da de Muros Noia, pois son unhas pedras, uns baixos, pero que tamén están aí na entrada. Correcto. E unha pregunta. Sí. A ver se abrimos... Neste caso, bueno, a este lle custa que se abren tantas fotos que xa lle custa o ordenador ir cargándoas, pero ahora me sale... todo o mundo está vendo, este era o guión. Son problemas del directo, vou no quitar, vale? E agora vou abrir a foto. Para a xente que guión ten que haber en todos os lados. Guión hai en todos os lados, porque si non, perdémonos. Sí. Día que Tirso si quedan rapantes no mar. Si quedan rapantes? Sí. Dille que sí, home, que quedan moitos. Non se extinguen os rapantes. Hubo peligro de que se extinguiran os santiaguiños, pero os rapantes non se extinguen de momento. Ademais que están sujetos a cuota, están controlados. Este caso, estamos ante un caso similar ou é outro tipo de peixe? Non, estamos ante un caso de un peixe similar ao que vos decía. Non me dixades que non é bonito. Sí, é impresionante. Sí. Dixades que non temos en Galicia, bueno, tesouros, porque estos son, ao final, son tesouros.
E ten aí a cola con eses puntiños azuis, pero que non son todos azuis, ou seja, ten os ao final de todo máis escuros, os enriba máis claros. Sí, efectivamente. Pois non me dicades que non podemos presumir de país. Que non podemos presumir de Galicia. A verdade que sí. É unha pasada. E isto, como dixo sempre, isto nós pescámolo, eu pesco para comer eu e pesco para que outra xente coma tamén, non? E deso é do que gano o meu salario. Pero estes peixes, os peixes en sí e a diversidade que ten o mar aquí en Galicia non é dos mariñeiros. Isto é de todos os gallegos. É un tesouro que temos que coidar entre todos. E dá igual que seas como a min de Queiruja de Porto do Son, que seas da Coruña, de Santiago, de Lugo, de Ourense, dame igual. Isto é de todos nós e temos que coidalo. E podemos sentir moi orgullosos de telo, porque moitas comunidades autónomas, e que ninguén se me enfade, gustaríalle ter a costa e as rías que ten Galicia. Moitos países do mundo, pajarían por ter as nosas rías e a diversidade que hai nelas. Eso é así, eu creo, desde logo. Correcto. Logo que non nos leven tanto peixe para fora, non? Que tamén deixen aquí algún que moitas veces levando para fora casi todo. Sí, efectivamente, que o aproveitemos nós un pouco máis. Veña, damoslle un máis, pareceche, Rogelio? Sí, o que irade. Este de aquí, que xa é completamente distinto. A ver si atinamos por aí. Eu non sabería dicir, por exemplo. Outro peixe moi bonito, tamén con diversidade de cores e un vermello así intenso. Desto, mentras a xente mira a ver se adivinha que é, vou vos contar unha curiosidade sobre ele. Este antiguamente pescábase, unha das formas que se pescaban bastantes era con unha arte de pesca tradicional que se chama medio mundo e que consistía nun círculo enorme, pero que estaba partido pola mitad, polo diámetro, non? Estaba partido por un círculo de, digamos, como un aro de metal con rede todo polo medio, pero ese aro de metal estaba partido polo medio. E estaba atado con cabos que subían á superficie. Entonces, os mariñeiros desde a dorna, desde o barco, collían ese gran aro de metal, ca rede todo polo medio, como se fora un truel, e no medio botáballe mexillón e ourisos esmajados e facía baixar para o mar con coidado de que eses mexillóns e ourisos non se despixeran moito. Entonces, este tipo de peixes acudían a comer nese mexillón e nese ouriso esmajado e despois duns minutos collían os mariñeiros arriba na embarcación, tiraban fuerte para arriba para que eses dous semicírculos se cerraran e os peixes quedaran atrapados dentro e os subían para arriba. Pois a verdade que moi interesante, sí. Desa maneira se pescaba este peixe e ademais era unha arte de pesca que levabas e traías para a terra no día, nada dañina co fondo mariño. Iso para que vexa a xente que no mar tamén, entre os mariñeiros en Galicia, tamén hai moito respeto. Pois din aquí si pode ser unha doncella ou un salmonete. Vale, pois a persona que dixo que era unha doncella acerta, é unha doncella. Tamén hai quen lle chama cabras, señoritas, nós por aquí chamamoslle doncellas. É un peixe caro, pois a mellor na lonxa nós podemos pagar a 8 ou 9 euros o kilo. Non é un peixe moi grande, pero é un peixe de carne blanca, moi fina, é un peixe que está moi rico, e que os machos, este é un macho, son moi coloridos, pero as femias tamén. Distínguese o macho da femia en que a femia non ten esa parte negra oscura contra o rabo, sino que é toda rojiña e ten como unhas listas como amarilliñas todo ao lado. É no que se pode distinguir. Sí. Que este como se cociñaría este? Frito? Sí, eu creo que frito é a maneira. Frito en empanada. Unha boa empanada de millo tamén está moi rico. Eu creo que habría que recuperar un pouco, deberíase promocionar
non sei se o fan nas pescaderías, as peixeiras e tal, pero eu desde logo animaría que o fixeran, que todos estes tipos de peixe pequenos que hai, que son bastante abundantes aí na Galicia, que fixeran surtidos de mezcla deles para vender, que a xente os cociñe fritos ou en empanada, porque o chulo desto é non comer un día entre semana que un anda apurado para traballar, a mí mismo me pasa. Estes son platos para comer no fin de semana que a familia con tempo tranquilo, para non trajar unha espiña, como facían meus pais con nós de pequeniños, que aos pequenos para enseñarnos a collerlo justo ao peixe nos poñían o rabiño, a parte que tiña menos espiñas, e son peixes que aí é onde ti lle podes coller o sabor e o justo polo peixe, pola variedade que hai en Galicia, porque ao final a merluza, que é un peixe excelente dos que hai en Galicia, está riquísimo, pero comer merluza todos os días é super aburrido, e sobre todo que si solamente tuveramos merluza, pero que temos unha cantidad de peixes increíble. Sí. Pero logo non se ven moitos destes na praza, eu polo menos non os vexo todo. No, porque eu creo que falta que hai que poñer, que os hai que poñer un pouquiño máis en valor. Correcto. Claro. E antes de pasar si tal o derradeiro así dos que podemos ver, pregunta B aquí: son máis ricos os peixes dun sexo? Que nunca se parou a pensalo. Pois a ver, eu penso que no, que o peixe o que fai que estea rico é que o peixe estea gordo, porque ao final o peixe pasa como cos polos, que ti podes ter polos se os crías na casa e tes uns que están máis gordos e outros que están máis enclenques, non? Incluso hai algún, nós temos tido na casa que tamén temos polos que era todo osos, e iso non gusta. Co peixe ás veces tamén pasa, hai períodos nos que o peixe está máis gordiño, como agora no inverno, e hai épocas nas que está máis delgado, como tirando ao verán. Non hai unha época na que todos os peixes estén delgados, pero hai épocas nos que hai máis peixes máis delgados e hai épocas que están máis gordiños, non? No inverno suelen estar máis gordiños, e cando máis ricos están, canta máis carne teñan. Pero dos sexos hai discusión, por exemplo, en canto á sentola. Os mariñeiros solemos decir que os machos están máis ricos, e en cambio hai bastante fama, sobre todo entre quen as vende, que é nos restaurantes, que é a femia que está millor. Bueno, hai para elegir a xente que probe unha e outra e que cada cual decida. Correcto. Din aquí, si se lle pon limón aos peixes, estropeámoslle o sabor. Na miña casa tuvose moita costumbre de cando se facía peixe ao forno poñerllo. Nos últimos tempos non me gusta, creo que lle afecta o sabor, que o peixe mellor que teña o seu propio sabor. De feito hai algúns, como a rebalisa cando se fai a sal, que non leva nada, que se cociña aí tapada con sal no seu propio jugo, que é como máis rica está. Eu diríalle que non lle poñan limón, a non ser que sean aí expertos cociñeiros e lles gusta e lles parece que lle queda ben. Pero se non, eu non lle poñería. Correcto. Veña, este último, xa o deixo a ver que nos di a xente. Este é un peixe moi importante por moitos motivos. E o pobriño está aí todo estigmatizado. Por eso puxen aquí o último, a ver que si atinamos e que logo que nos contes algo del, porque pobriños, os estigmas, que malos son ás veces, e que injustos. Correcto. A ver que din aquí. Que o comín, pousa decir que o comín onte cocido con patatas e hoxe comino frito. E por que son tan, digamos, por que teñen unha función tan importante? Este? Sí. Pois porque é un peixe, é un peixe moi resistente, outra, é un peixe moi abundante, é un peixe que está dentro das rías hasta dentro de todo, e tamén afora, é un peixe que cría moito. Correcto. Aquí hai unanimidade, non? Casi, sí, correcto. Din o muxo. Pois acertan totalmente. Efectivamente, é un muxo.
É un peixe que moitas veces se ven comendo nos portos. Ahora non hai tantos, por suerte elimináronse moitos destes desagües que se veían nos puertos botando basura para fora, botando, disculpade, falando en plata, merda, non? E basura, estes peixes comendo aí neso, non? E entón se moita xente chamalle, bueno, pois dan asco, non é que dan asco eles, dá asco que de ver a imagen, de verlos comendo aí, pois dá mal efecto, mala impresión, e hai xente que lle chama pois desde peixes ratas, que porcos, os muxos e tal, non? Incluso son típicos nos muelles, porque é un peixe que se adapta moito a todos os ambientes, e antiguamente que se chicaba moito pois os barcos, a técnica non estaba tan avanzada como agora, había moitas fugas de aceites, de combustibles, outras veces pois directamente non tiñamos cuidado, algúns barcos, e chicábase dentro dos puertos e quedaban as manchas de gasoil e de aceite a flote. Ás veces ainda se ven, pero non tanto como antes. E o muxo, que é un peixe que ás veces come na superficie, pois impregnábase dese gasoil. E se ti collías un para comer, ten xente que o ten pescado para comer, e saber a gasoil, é bastante repulsivo, non? Sí. Entón, claro, eu que quero decir con respecto a este peixe son dúas cousas. Por unha parte, que o porco non é el, o porco é a xente. Porcos son os ayuntamientos que non, os consellos que non depuran eficientemente as súas aguas ou que teñen as depuradoras mal ou que cando as tiñan antes, e ora as teñen ben, fabuloso. Porque a xente, o peixe non é porco para nada. É un peixe que é moi... Os mariñeiros comémolo moito porque cando os pescamos en alta mar, é un peixe que cando está en alta mar pois ten un sabor espectacular, que está riquísimo, ten pouca espiña, hai pouco peligro de pincharse con a espiña de muxo, é moi fácil de escamar, é un peixe moi bo, como os comentaba antes, que é moi abundante, e bueno, que porque temos a suerte en Galicia de que hai moitísimo peixe de moitos tipos e hai abundancia, pero imaginadevos por un momento que hubiera un cambio ou cualquier problema tal e cual e que descenderan as capturas de moito peixe, ao mellor que vos sería ter un peixe do cual tirar para alimentarse ou para vender ou para comercializar. Este é un peixe que por culpa deses estigmas e por culpa da xente da administración porca, se o sinto decir así, pero é o que hai, ao mellor na lonxa polo medo a que sea dunha zona mala, o pagan a 50 céntimos o kilo, ou €1 o kilo. Antonte, xustamente, un compañeiro mariñeiro noso colleu varias caixas deles e levounos para a lonxa de Ribeira e foron a 50 céntimos o kilo. A mí me que é unha pena, e sobre todo que é unha pena cando durante tanto tempo se estuvo importando para aquí panga, que sí que é criada no medio de ríos infectos, noxentos, sin embargo, presentaban-nola toda a lavadiña e comíamola, non? Por eso que esa é unha das cousas que eu, cando vos falaba antes de que me preocupa dos peligros en canto á pesca e todo eso, preocúpame eso, e non me preocupa tanto o eu defenderme ou ganar cartos ou non ganar, porque quen traballa para vivir vai a ter. Pregunta aquí onde se pode mercar. Pois a ver, se alguén quere compralo, eu recomendaríalle que vai a pescadería onde suele pescar, na plaza do seu pueblo, e que lle encargue a unha peixeira. Ou se lle vai o peixeiro pola casa, que lle encargue e lle diga, mira, eu quero che comprar muxo, pero tráeme muxo que sea de mar de fora, que non sea de ningún puerto. É a maneira que o poden comer. Outro detalle sobre este peixe é que ten muela ou molleja, como as galiñas. Ostras. Sabedes que as galiñas ten a muela, hai a quen non lle gustan as vísceras, nin todo eso, hai a quen lle encantan. A min non todas, pero, por exemplo, a molleja das galiñas si me gusta, que é isto que ten antes de chegar ao estómago, co cal desfai o millo, non? Porque é un músculo moi potente ese órgano. Pois o muxo ten como unha especie de molleja ca que tritura a comida antes de pasala ao estómago. É unha parte do seu corpo que é moi carnosa, de feito eu hoxe comino frito, recorda ao choco. Recorda tal cual é como se fora o choco, crujiente, como o choco frito, crujiente, riquísimo. Contábame miña nai que había unha muller do mariñeiro que sempre lle contaba que cando collía muxos que o que facía era jardar as mollejas
do muxo e congelalas para xuntar bastantes para que así chegaran para todos os da casa o día que as cociñaran. Porque Correcto. todo o mundo ya sabía. Claro, Correcto. claro. Ben, pois se vos parece, deixamos aquí, a verdad que unha sección moi interesante esta, a verdade, eu creo que a xente estalle gustando moito, pero como temos así algunha pregunta do público ahora e tampouco para terte aquí, que xa son as 11:25, que isto nos vai un pouco de hora, que xa damos 1 hora 40 minutos de directo. Entón, bueno, se vos parece, entramos na última parte. Sí, a xente que deixe preguntas agora para... E vamos xa tamén rematando, porque non vamos ter aquí a Rogelio tampouco secuestrado no directo. A min metichesme unha fame negra, Eu vou estar disponible, ademais, que sepades que eu vou a continuar generando contenidos, estando cerca en contacto ca xente, que é algo que me fai moi feliz, que disfruto moito, e ademais que eu mesmo aprendo moitísimo da xente. Correcto. Di Lucía que non quere que marchemos porque está como un peixe na auga neste directo. Que preguntaban tamén antes que cal é para ti o peixe máis impresionante. Pois non sei, non sabría que decirvos. A ver, a min os que máis me gustan pois é o cabaliño de mar. Para min ten moito simbolismo e ten, non sei, teño unha conexión aí con ele. Tamén o teño cos arruases, pero bueno, eu creo que é un pouco todo o mundo, non? Como mamíferos que son, os cetáceos, todos temos certa vinculación con eles que nos gustan, non? E nós vémolos moi a menudo cando imos para pescar, algunha vez se nos teñen posto a nadar na proa da lancha, sinto moito simpatía por eles. En general por todos, e sobre todo por ter a suerte de ter tanta variedade, tanta diversidade que espero poder seguir enseñándonos. Eu sobre eso quería, xusto o que comentaches agora, quería preguntar, xa que mentras a xente deixa as súas preguntas, e bueno, o cabaliño de mar e a estrela de mar, é certo que están desaparecendo das nosas costas? Eso por unha parte, e a outra parte, si tes coincidido nestas entradas que fan as candorcas últimamente nas rías e tal, si tes coincidido con algunha ou así. Vale, pois a ver, candorcas non coincidimos con ninguna, nin tampouco con un arruás moi famoso que foi na nosa ría, porque se acercaba aos submarinistas que estaban traballando, recollendo navalla, ou un dos mariscadores, e así, que tiña andado polo puerto de Portosín, en Muros tamén, que hasta lle tiñan un nombre. Non coincidimos nin con ese arruás, nin cas candorcas. O das candorcas, por unha parte, dame pena porque me gustaría habelas visto en directo, pero ao mesmo tempo xa estábamos mentalizados porque seguimos moitos consellos que dan desde o CEMMA, que estudian os cetáceos de Galicia e dan pautas para protexelos. E no noso caso estábamos moi mentalizados de, se nos topábamos con elas, pois evitalas por seguridade nosa e tamén por seguridade delas, non? Porque son animales que hai que coidar e que hai que intentar non causarlles daño, non? Sempre se criminaliza un pouco a certos animales, non? Como é o caso das candorcas asesinas, tal e cual, e ás veces olvidámonos que realmente os verdadeiros asesinos somos o género humano, non? No sentido de que somos os que matámonos entre nós e levamos á extinción moitas especies, non? Así que sobre este animal, pois eso, decir un pouco o que dixeron, que os animales salvajes hai que deixarlos estar tranquilos. Está claro que si nos queren atacar ou tal, non tense que proteger e tense que defender e eludilos, escapar ou o que sexa, pero hai que convivir. Son maravillas da naturaleza que sería unha pena que se extinguiran. Pois a verdade que sí. O outro era o das estrelas en mar e os cabaliños en mar. Sí, moi brevemente. O cabaliño de mar é unha criatura super sensible á contaminación das aguas. De feito, no Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo son a nivel mundial son xente pois con moito prestixio e que en moitos temas,
e unha das súas cousas que investigan son justamente os cabaliños de mar como bioindicador, non, da contaminación e todo eso. E sí que houve unha disminución deles, pero eu tamén creo que se pode estar dando unha recuperación en parte porque hoxe en día se depuran máis as aguas fecais, hai máis depuradoras, hai máis control sobre os pesticidas e os químicos nas explotacións agrícolas, gandeiras e tal, e máis control que debería haber. Eso non quer decir que non se podan usar, o sea, temos que ter saneamento nas cidades e nas casas, e ten que haber químicos para tratar as plagas e para fertilizar os campos, pero ten que haber control sobre todo isto porque acaba afectando pois ao punto máis baixo da superficie terrestre, que é o mar, é a donde vai parar todo. Entonces, en terra temos que controlar antes todas estas cousas, non? As estrellas de mar non están en peligro, estrellas de mar hai cantidad delas. Hai unha cousa que me protestou bastante xente cando teño quitado algunha foto, teño feito algunha foto de estrellas de mar ou algún vídeo, porque hubo noticias por internet que estaban dicindo que as estrellas de mar sufrían como se estuveran asfixiando se tías quitas da agua, e dicindolle a xente que se asfixiaban. Entón hubo persoas que incluso me chamaron a atención que as decepcionara por quitar unha foto dunha estrella de mar e tal. E bueno, decirlle a xente, por unha parte, que eu todos os peixes que enseño en fotos, sea para levar para vender ou sea para liberar, os trato con todo o cuidado do mundo de non mancalos, porque xa bastante sufren ao ser pescados. E se son para liberar, eu quero que vivan, que soltalos sans e libres e ben, non? E se son para vender, que non leven magulladuras, ni leven nada que os dañe, porque os vai comer xente, non? Entón, trato ambos co máximo respeto e co máximo cuidado. As estrellas de mar, moitas veces, viven na costa, baixa a marea e quedan ao aire, non se asfixian, nin sufren unha agonía, porque é unha estrella de mar que quite dunha rede, lle quite unha foto e despois a solte no mar. Pero, se é certo que esas noticias que din ese tipo de comentarios sobre as estrellas de mar, que tampouco é que estean mal, porque expresan a preocupación de moita xente sobre o cuidado ás especies salvaxes, e que ás veces, sobre todo en zonas turísticas que están moi masificadas, pois imaginádevos unha praia onde van 1000 turistas e hai unha estrella de mar, pobre estrella de mar, se os 1000 turistas andan a collela e quitar unha foto con ela, que acaban machacando e acaban fumando. Quen di unha estrella de mar, di un pateiro, unha nécora ou que sexa. Por eso que, claro que sí, está ben que nos preocupemos por non dañar a fauna salvaxe, sea do mar ou sea de terra. Pois sí. E así a derradeira, antes de pasar ao cuestionario final, que creo que esta sí que tamén interesante, algo que non tratamos, e preguntan que como está o tema do lixo mariño, que como ves eso, si tivese un problema aí real, que como está eso? Pois, a ver, hai un grave problema, veríadelo en imágenes, en países do terceiro do mundo, onde ás veces incluso se exporta a basura do primeiro mundo. Os países do terceiro mundo levan as culpas, pero a realidade é que hai países do chamado primeiro mundo, eu digo do chamado primeiro mundo, que exportan esa basura para aí porque non hai unhas normas de tipo medioambiental tan estritas como mellor aquí, non? E fan os desguaces, e fan todo ali, levan plásticos e tal, levan a basura hasta en barcos. Temos a suerte que Galicia, polo mar batido que ten, porque é unha zona pouco poblada, pois non temos os problemas que teñen noutros sitios do mundo onde a población está moito máis masificada. Tampouco quero criminalizar a esa xente, porque ao final, co tema do medio ambiente, do cuidado do lixo, tal e cual, é unha cousa a traballar polo género humano en general. O sea, non creo que sean máis porcos noutros sitios que nós, nin que nós sexamos porcos. Creo que actualmente somos moito máis conscientes que antes. En Galicia non hai moitos plásticos no mar, a realidade é que non hai moitos, polo mar batido que é, porque está pouco poblado, pero cualquier plástico que hai no mar ou no campo é horrible. O sea, eso hai que evitalo e hai que retiralo. O mar non quere os plásticos no seu seno,
Por eso, moitas veces aparecen tantos plásticos nas playas, porque os mares bravos os botan para fora. Os plásticos non pintan nada, nin no mar, nin nas playas. Temos a suerte de que hai moitos activistas e moita xente nos pueblos e nas cidades, e agora tamén incluso se están implicando as administracións e os ayuntamientos, pero xa levan anos facendo xente anónima, a título individual e tamén colectivamente, recollendo plásticos das playas, facendo limpezas das playas, e iso ten moito mérito. Eu quero darlle moito encomio a esa xente, porque dá justo ir a un entorno natural e non ver basura tirada donde vamos a querer mirar boas vistas. Non imos a mirar basura, queremos ver boas vistas. Un pouco que podo comentar, sí. Debemos de seguir traballando neso, na retirada dos plásticos e de non botalos, nin no mar, nin en terra. Pois sí. Bueno, eu verdad que me dá mágoa ter que rematar, pero eu creo que podemos entrar xa no cuestionario final, porque levamos xa máis dunha hora e 45 minutos. Permítesme un segundo. Sí, dime. Si, con respecto a esa última pregunta, comentar que como nunca antes os barcos están traendo a basura para a terra, os plásticos. Non solamente a que generan eles a bordo, a que generamos nós a bordo, que levamos o bocadillo, unha bolsa tal, eso xa sempre hubo a costumbre de traerlo de volta, pero ahora incluso a basura que ven nas nosas redes, aínda que nós non a producíramos, no mar hai basura que son fruto das actividades pesqueiras, como son os plásticos das cordas das bateas, como son restos de redes, mallas, cordas, boias, que son produto da pesca, eso traémolo, pero traemos tamén moitos plásticos que son resultado de cousas que fai a xente en terra. Traémolos porque creemos que é a nosa responsabilidade, unha responsabilidade que é colectiva de toda a sociedade, e nós que vivimos do mar, máis. Solo eso. Moi ben, pois nada. Bueno, preguntaban aquí moi rapidamente isto, porque temos que entrar xa no cuestionario final, e é que cual é para ti o peixe máis saboroso? Bueno, pois iba a decir o pulpo, pero o pulpo non é un peixe. Así que vou a decir que a raia. A caldeirada de raia. Moi ben. E nada, bueno, pasamos xa entón o cuestionario final, que son as preguntas que lle facemos a todas as persoas convidadas neste directo, son sempre as mismas, non? E empezamos porque nos recomendes un libro. Bueno, eu nos últimos tempos o que máis leo é a xente, aos meus veciños, a xente que me escribe polas redes sociales de todo tipo, desde traballadores do mar como a min, ou xente que lle interesa o medio ambiente ou tal, e leo moitísimo deso, e leo moito de temas relacionadas pois ca naturaleza, ca ciencia e todo eso. Pero sí que fai un tempo leí un libro cando estaba quitando eso no instituto que me gustou moitísimo, é o de Non hai noite tan longa, de Agustín Fernández Paz, se non me equivoco. Se a xente xa o leu, moitos chavales o leen porque yo poño no instituto, pero que non o lera, recomendo yo que o lea, porque ten que ver, un pouco ten que ver ca memoria histórica e con crímenes que se cometeron no pasado aquí en Galicia por parte do franquismo e tal, pero sobre todo porque ten que ver con que o vou relacionar con isto do mar, que ás veces fixéronse daños e fanse daños que hai que reparar. E o mar dounos moita riqueza, e agora nos tócanos coidalo. Como quen cometeu crímenes no pasado, en cualquier período de historia, pois non está ben negalos nin ocultalos, hai que solventalos. Moi ben. Unha película. Pois vou recomendar unha película que non é gallega, é estranxeira, é un pouco antigua xa, pero pode ser fácil, que é Los últimos días del Edén, de Sean Connery. Para min o Edén é Galicia. É unha película que está moi ben porque mostra precisamente a importancia
da biodiversidade e hasta as cousas máis pequenas, a importancia que poden ter para nós para a vida. É recomendadísima película. Se a xente non a veu, que a mire, ainda que sea antigua. Un lugar para visitar? Pois Galicia é toda unha pasada. Eu diría a xente o Castro de Baroña. Por que? Pois porque desde o Castro de Baroña pódese ver Fisterra, pódese ver Corrubedo, pódese ver a playa de Queiruja, a parroquia de Queiruja onde eu vivo, e seguramente, como é todo o radio da Sion onde eu traballo, a mellor hasta me poden ver a min pasar na lancha ou traballar por aí cerca. Moi ben. Un creador ou creadora de contido en galego? Pois últimamente estou vendo moito xente que fai contido en gallego en YouTube. Vexo un que se chama Mario, que é de Boiro, Mario de Boiro, que a verdade é que me enganchei a él dunha vez que estuvo falando, que estaba contestando a esta xente que criticaba que houbera o día do orgullo gay. Entón el decía que a esta xente que di que tiña que haber o día do orgullo hetero, ¿no? El decía, pero que o día do orgullo hetero xa existe, que é o Rally de Noia. E a mí enganchoume con eso. Creo que é unha persona moi intelixente. Creo que esa tamén é a Galicia que eu quero, donde quepa todo o mundo. Sí, é un dos que me gusta, pero vexo máis. Tamén sigo moito en Facebook un grupo que hai de natureza galega, porque hai xente que, como a min, ama a nosa terra e ama todo o que temos aquí, o mostra en fotos, e é increíble moitas fotos que poñen de cousas inimaginables, escarabajos, flores, aves, moitas que incluso que eu nin conocía, sacan moi boas fotos, xente que é aficionada. Sí, que aquí o Laxon Mario estivo nun dos nosos primeiros directos, Borxa. Sí. A verdad que, bueno, e está medrando moitísimo en YouTube e creando un contido moi bo. Aí nesa zona de Boiro, Muros, Noia, Porto do Son, todo por aí, está saindo moita xente, moita creadora de contido, a verdad. Pois está moi ben, porque ademais fan falta cousas originales, como é neste caso el, que se nota que non copia a ninguén, que di o que el pensa, o que el sinte, que podrás estar de acordo ou non, pero é original e ademais que sempre nos quita un pouco isto que temos, non? Un pouco que vos comentaba eu antes. Eu, por exemplo, sempre fui unha persona que non me valoraba, e iso pásanos un pouco aos gallegos, non? Que non nos valoramos, que é como se fóramos un pouco cohibidos aí. E el sempre está poñendo en valor o noso idioma, os nosos sentimentos, e dando razóns. A verdade é que eu sigo moito, que me gusta moito. E xa por último, bueno, a última pregunta é que é para ti o orgullo galego como concepto, e aquí permíteme preguntarte tamén, xunto con isto, que é para ti o mar, que significa para ti o mar, e con isto concluímos xa o cuestionario. Vale, pois a ver, xa che contesto todo nunha mesma cousa. Para min, orgullo galego é un sentimento o máis próximo no meu caso ao meu ser, que ten que ver moitísimo co meu oficio de mariñeiro, do que me sinto tremendamente orgulloso, e ten moito que ver cos sentimentos que teño con respecto á miña familia, os meus veciños, os meus antepasados, os meus avós, que ten moito que ver cas nosas costumbres, co noso idioma, con todo o noso, non? E ca nosa terra, por suposto, co noso mar. É un sentimento de aprecio, é un sentimento que fai que non me creo superior aos demais, pero calquera que ataque calquera destas cousas, me sinto como que me está atacando a min, que está atacando algo que eu quero, e co cal eu sempre, aínda que son educado e respetuoso, aí sí que salto duro contra calquera que ataque algo que significa tanto para mí. Correcto. Pois, bueno, pois con esta reflexión tan fermosa rematamos. Nada, pola miña parte agradecerte moitísimo poder estar aquí contigo ese conversando. Foi super interesante, a min pareceume moi
bueno, que poderíamos estar outras 2 horas máis, non? E agradecer tamén o traballo que faz de divulgación nas redes sociais, porque eu creo que é super necesario. E nada, dicirte que eso, aquí estamos para cando queiras, volveremos a contar contigo seguro para falar aquí un poquinho e nada, darche as grazas. Pois eu darvos a vos tamén, porque me sentí super a justo, darlle moitísimas gracias a toda a xente que nos estuvo vendo e que participou, que, como xa teño dito, eu en canto á vida, en canto a cousas materiales, teño de todo, pero o que máis me gusta é o afecto da xente, o que aprendo da xente, o cariño que transmite a xente, e, por suposto, eu tamén podello transmitir, así que moitas gracias a todo o mundo que nos estuvo escoitando, que nos estuvo vendo e participando, eu dito, un placer, a seguir así. Por a miña parte, o mesmo, efectivamente, eu creo que aínda casi as 12 da noite, somos máis de medio cento aínda en directo, eu creo que, bueno, moita xente dando os parabéns, dando as grazas polo traballo que faz aquí no chat, e en fin, algunha xente din que poden alugar un barco para que vayas para ir ali e que lles ensines cousas. Vamos, que moi ben. E por certo, recordade seguir a Rogelio nas súas redes sociais, para ver o traballo que fai, que, por exemplo, eu sigo en Twitter, que é así onde máis me movo eu, que aí tamén subes moitas cosas, pero non sei se tes máis redes. Sí, teño tamén Instagram, teño Facebook. De Facebook teño unha conta de amigos e teño tamén unha página. Na página, co meu nombre, é onde poño contidos solo que teñen que ver principalmente co mar, e ca terra, ca nosa historia mariñeira, cas especies, e os vídeos e todo eso. En Instagram, co meu nombre tamén, Rogelio Santos Queiruja, teño un canal de Telegram para quen queira ter os vídeos con millor calidad, tamén polo meu nome podeme buscar e unirse, e tamén teño un canal de YouTube que creei fai pouquiño polo mismo tema, para que estean os vídeos máis ordenados, vou subindo o contido máis chulo que máis se gusta a xente, con millor calidad, e quen queira aí está disponible para velo e para utilizalo. Quen me pide permiso para coller os meus vídeos e compartilos, publicalos ou que sexa, bueno, agradezo yo, pero que a xente que sepa que os pode utilizar, que eu feliz de que presuman de Galicia e de Galicia mariñeira e traballadora.